Hoxe inauguramos o 135 aniversario da Unión Musical de Coruso. Sí, 135 anos de festa en festa, e sempre tocando os papéis. E todo comezou baixo un laranxo, concretamente baixo este laranxo, que fai uns cantos anos era máis ben así. Moitas cousas mudaron dende aquela. Para que vos fagades unha idea, aínda non se inventara a Coca-Cola, nin existían os avións. Rosalía aínda estaba a escribir follas novas, e Thomas Alva Edison aínda non tivera a súa brillante idea. Pero se de algo estamos fachendosos na UMC é de ter sabido manter as nosas tradicións, adaptadas aos novos tempos. Por exemplo, defendendo as músicas galegas e o folclore da terra. Mozart ou Beethoven serían moi bons, pero non tiñan nin idea de como botar un aturuso de 7 estralos. Outra tradición moi nosa é comezar sempre os concertos cun pasodobre. E que mellor entón cun moderno pasodobre galego para comezar. A banda medrou en épocas moi delicadas, nas que apetecía facer calquera cousa menos música. Neses anos, Severino e Roque tomaron o relevo do seu pai na dirección. Verbena tras verbena, a banda mitigou, polo menos por un intre, a fame, o medo e a dor. Todos temos unha canción especial, unha melodía que nos lembra un amor de mocidade. E que a música é, sen dúbida, unha das máis fermosas formas de expresar os sentimentos. Rossini deu boa conta disto na súa peza máis inmortal, O Barbeiro de Sevilla. Chegou un momento que rompeu o amor de tanto usalo. Así os músicos decidiron que era mellor marchar de cañas que mercar novas cañas, e a UMC quedou sen música por 10 anos. Pero resultou ser un pequeno paso cara atrás, para coller un impulso e dar un chimpo moito máis grande cara adiante, nun auténtico baby boom musical. Con calma, os rapaces de Coruso tomaron a responsabilidade de ser os novos músicos da agrupación, e punxéronse as ordes de Roque. Porque antes de calquera actuación da banda hai horas e horas de estudo e preparación, clases de solfexo, ensaios, veciños atormentados, cristais rotos... E que despois digan que os músicos son uns preguiceiros. Manda truco! Ademais, mal de todo non o deben de facer os cativos, porque en 1982 a UMC volveu a actividade acadando un enorme éxito dende o primeiro momento. E todo grazas a obras como The Saint and the City, baseada nun pobo medieval atemorizado pola presenza dun fero dragón. Nos 80, como movida viguesa, non só surdiron grupos como Resentidos ou Siniestro Total, senón que tamén volvía con forza a Unión Musical de Coruso. Non fomos movida, pero tivemos algo máis de percorrido. E por qué? Porque ademais de músicos, na banda somos amigos. Isto está a quedar algo soso. Veña, dalle. Que non penso poñer iso. Meta música. Vale, pero eu non me fago responsable. Veña, o. Aí estamos, home, moito mellor. Hoxe, eses rapaces son nenos de 30 anos, para os que a música xa forma parte da súa vida, por eses momentos que viviron xuntos. E que a banda é moito máis que vir tocar un instrumento, é formar parte dunha gran familia. A UMC ten estado en moreas de festas de Galicia, España e parte do estranxeiro. Tanto que se xuntásemos todos os kilómetros que temos feito en autobús, poderíamos dar a volta ao mundo. ¿Nos vamos? ¿A dónde, señor? De viaje.
¿De viaje, señor? A dar la vuelta al mundo. ¿La vuelta al mundo, señor? En 80 días. Non sei se en 80 días, pero dende logo en 135 anos tivemos tempo de chegar ao Porto, Valencia, Madrid, China. O certo é que en China non estivemos nunca, pero non me negaredes que quedaba moi molón posto no mapa. Nos anos 80 e 90 a banda viviu unha época dourada, durante a que se quedou un grande prestixio. Por esta época coñecemos a súa majestade, esta non, a anterior. Gañamos no certamen de Cullera, e ata nos deron o título de vigueses distinguidos. Dende logo, non sabemos se poderíamos ter dado a volta ao mundo en 80 días, pero de seguro que demos a volta á música en 135 anos.